Que tal, como están? Benvidos. Dende hoxe, composteláns e visitantes poden desfrutar xa do novo pulmón verde de Santiago e que esta mañá abría ao público o parque da Finca do Espiño. Os seus 18.000 metros cadrados súmanse ás 47 áreas verdes coas que xa conta a cidade. As magníficas vistas que ofrece o Parque do Espiño son só un dos moitos atractivos da nova área verde ca que conta Santiago. O espazo natural abría esta mañá ao público cunha visita do alcalde, muleta en man, tras unha intervención cirúrxica que non lle impediu percorrer a zona. 13 anos despois de que comezara a tramitación do proxecto, composteláns e visitantes poden por fin desfrutar dun pulmón verde que suma 18.000 metros cadrados. No seu acondicionamento investíronse máis de 800.000 euros. Agora, o parque dispón dun sistema de rego que permite reutilizar a auga da chuvia e conta con iluminación LED que na zona da Carballeira produce un efecto en forma de bóveda. Ca súa apertura, Santiago reitera a súa aposta polas zonas verdes, algo no que se sitúa á cabeza das cidades galegas. Como é coñecido, Santiago é unha das cidades de Galicia, por non dicir a cidade de Galicia, que ten unha dotación de parques e xardíns por riba da media marcada polos organismos internacionais e por riba do resto das cidades. Estamos por riba dos 20 metros cadrados por persoa, temos máis de 2,3 millóns de metros cadrados de zonas verdes a disposición dos nosos veciños. Agora queda pendente a rehabilitación do antigo palacete modernista construído en 1910. Unha vez recuperado, o inmoble destinarase a usos culturais e medioambientais. As obras, que durarán un ano, serán adxudicadas en setembro. En relación co palacete, temos un proxecto para a súa recuperación, está nestes ínteres xa nos derradeiros trámites da súa tramitación administrativa e, polo tanto, espero que no mes de setembro podamos licitar o que é o arranxo e a recuperación dese espazo co cal pois acadaremos a plena disponibilidade desta zona da Finca do Espiño na súa integridade. Para coñecer mellor o parque, existe a opción de participar nas visitas guiadas que ata o 14 de setembro terán lugar 2 veces a semana, os martes ás 6 da tarde e os sábados ás 11:30 da mañá. De momento, a zona verde abrirá de 8 da mañá a 11 da noite. A partir de outubro e ata marzo, o horario será de 9 da mañá a 8 da tarde. Ali no parque da Finca do Espiño, e a preguntas dos xornalistas, o alcalde Agustín Hernández valorou o primeiro mes de funcionamento do novo goberno local. Foi, dixo, un período de moito traballo e cun único obxectivo: mirar cara ao futuro. A valoración é de traballo, pois de asumir novas responsabilidades, de pois interesarme, escoitar lóxicamente os colectivos, falar con toda a xente, intenso traballo. En relación coa nova etapa, creo que está acreditado que neste concello agora temos un novo equipo, temos unha nova etapa, estamos mirando cara ao futuro e iso que imos facer de aquí ao mes de maio, lóxicamente. Mais cousas no PSOE están preocupados pola revisión do plan especial do casco histórico que quere aprobar o goberno local. Os socialistas cren que máis que unha revisión, o Executivo que quere elaborar un novo documento de maneira encuberta. A concelleira socialista Mercedes Rosón compareceu hoxe en rolda de prensa para pedirlle ao goberno local que lea detidamente a recente declaración do Comité de Patrimonio Mundial da UNESCO na que recoñece o valor universal excepcional da zona vella. A edil cree que o documento ven refrendar as políticas de rehabilitación que se levaron a cabo o abeiro do Plan Especial do Casco Histórico e teme que a revisión que se vai contratar en breve acabe dando lugar a un novo plan que se faga sen consenso. Di que o PSOE é partidario de que se revisen as normas, pero non deste xeito. Dende logo non pretendemos parar o proceso de contratación, ni moito menos. Nos xa o dixemos moitas veces, queremos que se revise o plan especial porque teñen pasado xa casi 2 décadas, é imprescindible porque a cidade muda e porque os procesos de rexeneración urbana invitan sempre a estudiar e a revisar as nosas normativas, pero, de logo, non a escala que están anunciando, que anunciou, como anunciou no seu momento con Derroa, despois Currás e agora Hernández. O PSOE cree que no comité de expertos do que sairá o novo plan especial deben participar persoas que coñezan o casco histórico e o planeamento que permitiu recoñecementos como o que ven de facelo o Comité da UNESCO. Como é posible que na comisión que vai a decidir ou que vai a propoñer o novo equipo redactor da revisión do plan especial non haxa ninguén que teña coñecemento
profundo deses instrumentos de planeamento dos que fala a UNESCO da cidade histórica, esos instrumentos normativos que propiciaron que a cidade, como di o documento, chegara a día de hoxe con un estado excepcional de excepcional conservación. A concelleira socialista pídelle ao goberno local que o novo documento se aprobe co consenso dos axentes sociais da cidade, como, segundo dixo, fixo no seu momento o exalcalde Xerardo Estévez. Facemos agora unha parada no aeroporto de Lavacolla porque no que levamos de 2014 a terminal suma máis pasaxeiros estranxeiros que en todo o ano santo 2010. O aeroporto de Lavacolla está vivindo o mellor ano da súa historia no que se refire ao tráfico de pasaxeiros internacionais. Tras a incorporación das novas conexións a Roma, Ámsterdam e Bruxelas, a terminal conta neste momento con 13 voos directos a destinos foráneos. As 3 novas rutas de Vueling sumaron en xullo máis de 10.000 viaxeiros, mentres que as outras 10 conexións internacionais rexistraron un crecemento conxunto de 3.000 usuarios. Nos 7 primeiros meses do ano pasaron por Lavacolla máis de 244.000 pasaxeiros estranxeiros, 58.000 máis que no mesmo período de 2013, o que supón un crecemento acumulado do 31,5%. Este aumento continuado permitiu que ata xullo se moveran máis viaxeiros foráneos que en todo o ano santo de 2010. Todo apunta a que se cumprirá o obxectivo marcado para este ano, que é superar por primeira vez os 400.000 pasaxeiros nas conexións internacionais do aeroporto. Un dos acontecementos deportivos do ano en Santiago é o remate da Vuelta Ciclista a España na cidade. Así, Compostela vaise convertir no punto de chegada de ciclistas, como tamén o é para os peregrinos. Este símil serviu esta mañá para presentar unha mascota que vai ter moito protagonismo na carreira. O Xacobeo e o Camiño de Santiago terán moita presenza na edición número 69 da Vuelta Ciclista a España, así que Cami e Xaco son os nomes elixidos para as dúas mascotas peregrinas que percorrerán o país ao ritmo da carreira. A proba comezará na localidade gaditana de Jerez de la Frontera e rematará na capital galega por segunda vez na súa historia, xa que tamén o fixo no ano santo do 93. Este año la Vuelta tiene un hilo conductor, que es el camino de Santiago, es el final del camino, y no en balde la Vuelta empieza con una ciudad, en una ciudad que es Jerez, que está integrada dentro de lo que sería el Camino de la Plata, y a partir de allí pues estamos vinculados a otras muchas ciudades en el recorrido hasta llegar a Santiago al final del camino. Na presentación da mascota, a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, tamén recordou a espectacular saída da Vuelta o ano pasado dende unha batea en Vilanova de Arousa. Esta vez Galicia será punto de chegada do camiño particular que farán os ciclistas. Yo creo que, excluidas las motivaciones, entre un ciclista y un peregrino hay muchas similitudes. Para empezar, los dos inician un camino, los dos tienen un objetivo y los dos cubren ese camino, por lo menos en la Vuelta, lo que es por etapas. Y eso al final hace que peregrino y ciclista sean exactamente lo mismo. Y esa es la razón de ser y ese es el por qué estamos encantados de tener a Xaco y a Cami como mascotas de la Vuelta a España 2014. Galicia acollerá as 5 últimas etapas da carreira, rematando en Santiago o 14 de setembro. O peluche peregrino estará en todos os podios dende o comezo da proba o 23 de agosto. Será o obsequio pro líder. Seguimos en clave deportiva porque hoxe coñecemos oficialmente a un dos últimos xogadores en chegar a ese de Compostela para esta temporada. Falamos do porteiro aragonés de 20 anos, Raúl Marqueta. Coñecemos as súas primeiras impresións. A portería do Compostela parecía xa pechada hai uns días, pero contratempos de última hora coa marcha inesperada do gardameta francés que ia ocupar o posto provocaron novos movementos no mercado. O resultado é a chegada de Raúl Marqueta, que ven de ser titular no filial do Huesca na terceira división. Pro xogador a chamada da SD foi todo unha sorpresa. Yo ya me había comprometido con un equipo de allí de Aragón, de tercera división, y el Compostela me llamó por la mañana y hablé con ellos y no tuvieron ningún tipo de problema en dejarme salir ni nada. Y la verdad es que sí que me sorprendió, para bien, pero a quien no le gusta jugar en segunda vez, la verdad. La verdad es que no sabía mucho, ya te digo, no. Sí que sabía que había estado en primera división y demás, pero no tenía mucha idea del club.
Marqueta sabe que terá que loitar por un posto na portería cun gardameta con moita máis experiencia, pero o seu obxectivo principal é axudar. Mi objetivo principalmente es entrenar día a día, ir mejorando y que el entrenador cuando me necesite pues estar al 100% y ayudar, poner mi granito de arena. Ir poco a poco, no me marco objetivos a largo plazo ni nada, sino ir entrenando e ir mejorando. Ademais, o gardameta aragonés, que xa pasou polas categorías inferiores de Murcia e Valencia, dixo atoparse cun grupo moi bo no Compostela. Las sensaciones de nivel de vestuario y de entrenamiento la verdad es que han sido muy buenas. Los compañeros se han portado muy bien, no hay ningún tipo de problema ni nada y la verdad es que estamos haciendo un buen grupo y las cosas creo que van a ir bien este año, la verdad. Marqueta coñece o novo preparador físico do Compostela, aínda que soubo que coincidirían despois de estar xa fichado. Por outra parte, o club xa traballa noutras opcións porque dá case por seguro que Iván Pérez non quedará nas filas branquiazuis. Nin o mal tempo lles auga a festa aos protagonistas do programa Verán na Rúa. Hoxe a cousa ia de títeres con globos a cargo da compañía galega O Retrete de Dorian Gray. A chuvia fixo que o espectáculo previsto para hoxe fora trasladado da Praza de San Martiño Pinario aos soportais do Museo das Peregrinacións na Praza de Praterías. Mañá serán os artistas da compañía Acrópatas os que farán as delicias do público cos seus números de circo e equilibrio. Será a 7:30 da tarde na Praza da Quintana. O programa Verán na Rúa continuará ata o vindeiro día 29 con actuacións do máis variado. Aínda queda por diante moita música, maxia, teatro cómico, malabares e acrobacias aéreas. Todos os espectáculos son de balde, o único que fai falta é coller un bo sitio para desfrutar das habilidades das compañías e artistas convidados. Estas que lles traemos son outras propostas para o seu tempo de lecer. Verá, aí teñen a nosa axenda cultural. Xa ven que algúns espectáculos tiveron que cambiar de sitio por mor do mal tempo. Imos ver como se presentan os próximos días. Aí van as predicións meteorolóxicas da man de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. O mércores Galicia quedará nunha situación intermedia entre o anticiclón das Azores e as borrascas que se desprazan polo norte. Así, os ceos alternarán nubes e claros con néboas matinais. As temperaturas descenderán, especialmente as máximas. O vento soprará frouxo do noroeste. Pro xoves continuamos nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións. Os ceos estarán nas primeiras horas parcialmente anubrados, quedando despexados co avance do día. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas ascenderán lixeiramente. O vento soprará frouxo de compoñente oeste pola mañá e do noroeste á tarde. O venres comeza a incrementarse a influencia anticiclónica sobre Galicia. Deste xeito predominarán os ceos pouco anubrados ou despexados. As temperaturas non terán cambios significativos, con ascensos puntuais das máximas na metade sur. Os ventos soprarán de compoñente norte, frouxos en xeral.
Mañá en Santiago agárdase unha xornada de nubes e claros con néboas matinais. As temperaturas irán dende os 12 graus de mínima aos 20 de máxima. Os ventos soprarán de dirección variable. A xornada do xoves non presentará cambios. Así as temperaturas non variarán e os ventos soprarán de dirección variable. No venres os ceos aparecerán despexados a partir da tarde. As temperaturas oscilarán entre os 13 e os 22 graus e os ventos soprarán do norte con carácter feble. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ata aquí o noso espazo de novas por hoxe. A continuación quedamos no preguntoiro falando co voceiro do PP de Santiago con Alejandro Sánchez Brunete. Graciñas por atendernos.